Mellor campaña comercial. Finalistas. Elogia, NG Abanca. ng.abanca.com. Campaña deseñada pola compañía Elogia para promocionar o lanzamento da nova marca NG Abanca. O proxecto consistiu na creación dunha nova páxina web e unha renovada presenza en redes sociais para acadar unha imaxe acorde ao público de destino e máis actual. Nas súas publicacións é habitual atoparse con datas de concertos, novas e actividades relacionadas co deporte e o sector cultural da banca. Actualmente conta con preto de 2.000 seguidores en Twitter e preto de 8.500 seguidores en Facebook. Tic and Tic Interactive. Con tu cocina. Contucocina.com. A campaña Con tu cocina creada por Tic and Tic Interactive para o seu cliente Coama busca achegarse ao público a través das ferramentas 2.0 e baixo a mesma filosofía que teñen os seus produtos á hora de facer máis fácil a vida dos chefs. Para logralo crearon o blog Con tu cocina, onde publican contidos pensados por e para o chef. No blog pódense atopar entrevistas a profesionais de referencia do sector como Martín Berasategui ou Alberto Chicote. A campaña conseguiu máis de 11.200 fans en Facebook, máis de 2.300 seguidores en Twitter e máis de 400 suscriptores á súa newsletter. Viajeros Low Cost. Viajeroslowcost.com. O proxecto Viajeros Low Cost foi creado para a promoción de Galicia e a organización de viaxes low cost para a xente nova. Entre os seus obxectivos está a promoción do patrimonio natural e cultural de Galicia, o impulso aos pequenos negocios turísticos e a formación de monitores de ocio e tempo libre. Viajeros Low Cost participa en actos e eventos relacionados co mundo dos emprendedores, como Laboralia, Escola de Emprendedores, eventos da FUAC e da UDC, mesas de emprendedores da Fundación Ronsel e outros, así como tamén no programa Erasmus para xóvenes emprendedores da Unión Europea. Contan con máis de 67.000 seguidores en Twitter e 5.000 seguidores en Facebook.